Cambados.es será a única referencia oficial do municipio na internet. O Concello decide prescindir do resto de dominios cos que contaba toda agora, centralizando toda a información nun único portal con varios subdominios. O que estamos facendo subdominios, neste caso hai o de noturismo.cambados.es, vamos traspasar tamén o portal de transparencia, vai se crear un subdominio tamén transparencia.cambados.es e que estén todas aloxadas nun único dominio web. En vez de haber 10 ou 12 dominios do Concello de Cambados por internet dispersos, pois centralizalos todos na página web. Este cambio implica tamén a actualización dos distintos códigos QR parexidos por algúns dos principais puntos turísticos do municipio, como estes instalados no Museo do Viño. Da súa posta a punto ocupáronse os 8 alumnos do Obradoiro de Emprego Municipal. O que fixemos foi referenciar a nova páxina web e generar a través de unha aplicación, a través do navegador web, un código QR novo que referenciara o novo punto, para que así se podera ler información de cada monumento e máis escoitarse o audioguía. Os códigos QR permiten ao visitante dispor no seu teléfono de toda a información do elemento que están a contemplar. Facilita moito, sobre todo a xente que non ten coñecementos de informática, non ter que meter unha dirección web nun navegador, pois simplemente enfocando co móvil coa cámara de fotos, pois xa vai ver esa información para poder ter información dese sitio que vai a visitar. Cambados conta na actualidade con 15 códigos QR repartidos polos seus principais enclaves.